Que tal? Moi boa noite, un saúdo dende unha nova edición do Empuxe Galicia na que queremos comezar agradecendo sobre todo esa presenza da xente que ata aquí se despraza desinteresadamente cada semana e tamén daqueles que o tentaron a última hora e non puideron. Malia todo, organizamos este programa que nos achega a actualidade do rugby galego para ter contidos interesantes, sen dúbida. Isto vai ser tivemos que aprazar ata a semana que ven esa concentración que houve de Arteixo, porque xe non podíamos contar cos convidados. Temos tamén unha presenza do responsable de arbitraxe, cambiaba este ano, que anunciamos xa para vendir a semana. Pero xe temos, creo, con máis granado que podíamos ter aquí, porque para irnos o mellor, cando menos canto a currículo do rugby galego, temos que irnos ao rugby femenino. Outra forma, por xeito, de reivindicar o rugby na modalidade femenina e que menos se contamos con... Iba a decir unha histórica, pero claro, son maior que a ti, non che vou chamar a ti histórica. Elena, Helen, benvida. Muchas gracias, hola. Pois, te dicía unha histórica, estamos a falar de unha muller que estivo en 3 mundiais. Sí. 3 mundiais, que tes victorias en mundiais, tes puntos feitos en mundiais, iso a nivel masculino é absolutamente impensable, claro. Sí, a verdad que o nivel masculino nacional pues non chega onde chegamos nós a nivel internacional. E bueno, é unha sorte poder estar neses niveles e poder estar xogando con pedazo xogadoras internacionales, claro. E durante tanto tempo estiveche sobre unha década, porque creo que empezache sobre o 2001, a primeira convocatoria. Coa selección, sí, 2001. 2001, sí. O sea, que estiveches unha década ou máis, porque acabas de Sí, deixalo. acabei no 2014, o que pasa que tive un parón por aí de 4 anos ou así, por unha lesión, e despois volvín a acabar a carreira aí no máis alto e genial, nada aí. Pionera, primeira galega, pero non hai nada como tirar para que apareza a xente. Eu recordo, pois, cando estabas ti con Rocío, Paula, Elsa, Vanessa, un luxo, non? Estar con compañeros, ademais, que entraban contigo. Sí, sí, claro, a primeira época que dicías ti, a de 2001, pois foi moi ilusionante e, bueno, a verdad que tamén foi un pouco dura porque ir sempre sola pois era máis cansado e tal. En cambio, despois, cando empezamos Rocío máis eu, despois chegou Berta, despois máis adiante, pois xa coincidín con Vanessa, con Alevín, con Elsa e tal, pois moi cómoda, sobre todo por eso, por ver que correspondían un pouco, ¿no?, a nivel que estaba subindo en Galicia e que se nos levaba a concentraciones, a competiciones e, bueno, pues orgullosa por todo eso, claro. Pues. E falamos a nivel galego, porque xogar con internacional xa só aquí, da calidade, eu recordo a Pla, o caso de Patricia, que ainda sigue aí, ti cotiches con esas xogadoras, por exemplo. Sí, sí, eu a principio, bueno, con Patricia nada máis nas dos últimas tempadas da selección, pero bueno, pues vivindo con elas o día a día e vendo a evolución delas tamén, ¿no? Porque eu a miña primeira etapa, que digo hasta 2007, que foi cando parei pola lesión de rodilla, pois estaba aí de novatilla e tal, e despois, en cambio, cando volvín nestas dúas últimas temporadas, xa foi como veterana. En cambio, pois dinlles todo apoio e tal, ainda que xogaran elas máis que a min, porque evidentemente son as pedazo cracks, e eu estaba ali, pues, entrenando con elas, axudándoles no que podían, e bueno, pues esa confianza que lles daba, pues supoño que tamén lles axudaba a madurar, ¿no? Porque, bueno, pues ahora a verdad que cada vez que as vexo co Seven e así, pues séntome pues parte, ¿no?, de o mellor da súa traxectoria tamén. Era unha entrevista contigo na que me sentía identificado en varias cousas, pero entre outras que dicías que non te poña nerviosa, pero sí tensa, evidentemente, xa a estas alturas. Eu non sei se te poña nerviosa, pero supoño que antes, a primeira vez que unha se plantea xogar un Seis Nacións, xogar un Mundial, nós, aunque fóramos uns cracks, xa máis estaríamos no Mundial, por moi xogadores que fóramos. Ti estiveches en 3, xogar contra Francia, contra Inglaterra, contra gañar a Samoa, gañar a Irlanda. Iso supoño que sí que ten que haber nervios ao principio, non? Sí, sí, claro, a diferencia de os primeiros Seis Nacións que xoguei, porque despois eliminaron a España, meteron a Italia por marketing total, o sea, sempre fomos mellores que Italia, e aí está a historia, nos vamos ao último mundial, estábamos, e Italia non estaba, por exemplo. Bueno, os nervios que se pasan nesos primeiros Seis Naciones, pues, despois máis adiante convírtense en máis responsabilidade, máis que nervios. Sempre estás aí en tensión, ¿no? Por supuesto, eso siempre, pero, bueno, ao final xa o último mundial, bueno, xa foi, vamos, apoteose, xa foi, pero compartilo xa máis con el, o sea, máis sabendo que, bueno, como eran os dous anteriores de Barcelona e
de Canadá, pois este de París pois foi máis facer a todas as compañeras partícipes de que se deran conta de que estaban xogando ese mundial, tal, xa tiña como asumido, non? O que era un mundial, e entonces pois facéndolle sentir a todas pois o feito histórico que era estar nun mundial, non? De 15. Iso que foi un mundial que eu creo que tivo que deixar un sabor agridoce, porque os que tivemos ocasión de seguilo foi ano pasado, os resultados non son acordes co xogo, é dicir, España plantou cara a todas, pero non se puido pasar dese, creo que foi noveno posto, era un pouco repetir o do anterior, e eu creo que o nivel de España está por riba dese noveno. Sí, mira, como nos pasou con ese número que temos sempre, que estamos sempre aí no sorteo, sempre aí das últimas, nos toca xogar contra as primeras. Perdimos os 2 partidos contra Inglaterra e Canadá, que foron as que xogaron a final do Mundial. Sí. Foron a campeona e a subcampeona do Mundial. Entonces, claro, te vas a batir contra as campeonas ou campeona, aí non eran os nosos partidos. En cambio, se nos tocara pues, con un Gales ou con un Irlanda, con tal, pues, o mellor íbamos máis de tú a tú, pero en cambio aí pues foi o que nos levou un poquinho a eso, a posición na que acabamos. Todo o mundo te asocia, aparte da selección galega, a selección española, evidentemente o CRAT, equipo no que agora estás no cadro técnico, estiveches como xogadora, pero que xa te uns anos nisto, te recordo xogando en INEF, empezaches en INEF. Sí, empecé no 95-96 por aí, a nivel universitario, bueno, ao principio o que facía era entrenar con chicos, porque estaban ali na universidade facendo ligas, entonces as diferentes facultades, pues unha da INEF, eu estaba ali con eles entrenando e partindo mos cornos, que é unha das mellores formas de aprender, non? Entonces en canto fixemos o equipo da Universidade da Coruña, xa me metín de pleno, fun unha das fundadoras, e despois xa collimos o mando e tivemos que inventarnos un equipo, sufrir moito entrenando 6 personas, 5 personas moitas veces, para despois conseguir que a xente vira que sí que era un equipo serio. Nos xuntábamos casi as 15 solo para xogar, pero despois fomos enganchando a xente hasta o nivel que está ahora, que somos campeonas de España. De feito, paso intermedio que pouca xente coñece, aquela Universidade da Coruña, realmente o momento no que tivestes un match ball para o rugby femenino, sobre todo o que acabou sendo élite, porque o CRA desaparecía, se non facedes a que a Universidade da Coruña, aquilo teria quedado, non teríamos vido xo que vivimos, creo. Sí, o equipo femenino. Sí, claro, o equipo femenino o deixou e foi cando aparecistes como Universidade da Coruña. Sí, non saber que non seguía o CREC femenino, pois fixemos a universidade. O sea, convencimos ali, non sei como, da universidade, e nada máis con infraestructura, sobre todo o estadio del Viña, foi a nosa salvación, e a partir de aí xa empezamos a pillar a xente universitaria, e máis adiante, sobre todo, a nosa base é o INEF de Galicia, que, non sei, un 70% das xogadores son de INEF. Despois, máis adiante, a universidade que fixo foi a fusión co CRAT. Bueno, a partir de aí xa somos CRAT UDC, e bueno, xa coa unha estrutura de club fai que a xente se una máis todavía, non? Entonces, bueno, pues aí co apoio do club, pues tamén pues, o mellor, pues melloraron os entrenadores, mellorou, bueno, un pouco todo, non? Más, bueno, todos os apoios que podíamos ter, e o mellor axudas que nos non pedíamos, pues a nivel club, pues sí que nos axudou para despegar un poquinho máis. Cando falamos de calquera tema, nesta mesa sempre xurdo mesmo, ese tema das fusións entre clubes da mesma cidade, quen di que sí e quen di que non. No vosso caso demostrouse que sí, é dicir, a verdade é que tampouco daquela había CRAT, podía volver o CRAT, se fusionou con vos, non foi o caso de Zalaeta, pero o rugby femenino unido na Coruña, ao final, parece que funcionou. Sobre todo para aglutinar o resto de Galicia que puidera ir as mellores para ese equipo, chámese como chame. Despois, cando unha vez que xa se veu que nos afianzábamos en División de Honor, a xente de diferentes clubes sí que nos veía como referencia, ou nos ve como referencia de rugby femenino por eso, pola sorte de poder estar xogando a División de Honor. Sorte, bueno, moito curro que houbo detrás de eso para poder estar agora onde están. Entonces, claro, eso o que ten que valorar todo o mundo, sí que as mellores sí que intentan vir a xogar con nós, pero bueno, saben que son moi ben recibidas, e o que nós non queremos en ningún momento que se perda a nivel regional o que é a entidade de cada club, aínda que despois veñan dúas xogadoras do acabar a Liga Regional a xogar con nos de División de Honra, sempre lles animamos para que volvan no seu club a seguir sendo semente o tanto de técnica que adquiriron con nós como a experiencia que adquiren en División de Honor xogando co CRAT. Un bo exemplo, Vanessa, que ahora se vole para Boira, botar unha man ali, unha rapaza que con vos, pois foi todo.
Bueno, Vanessa, o que pasa que Vanessa non empezou no club de Boiro. Bueno, pero ten a ocasión de como dali, pues tampouco tiña daquela, claro, xa non veía Barbanza. Sí, claro, ali non había nada. Ali se non fora ao CRAT non había. Sí, En cambio, non había nin masculino agora, por exemplo, pues, pode animar a xente da zona ou ter unha rapaza da súa zona que está xogando ao nivel que está xogando Vane, claro. Hai un momento me alegraba oírte eso de que somos campeonas de División de Honor, porque cando tivemos aquí as que xogaron ese partido falaban diso, de campeonas sodes todas que levaste o equipo hasta aí. Así o sinta a familia do CRAT, verdad? Sí, por supuesto. Home, eso saben elas, son as primeiras en decir ti tiñas que estar aquí no campo, non sei que, eu estou aquí. Esteban na grade, ahora salto con vos, o sea, non teño ningún problema, o sea, non me sinto mal, estou super orgullosa de que sexamos campeonas todas, o sea, eu claro que me sinto. Levei, o sea, estiven aí, eu sí que aguantaba aí os entrenamientos de poca xente para que despois chegar a onde están agora. Entonces me sinto, por supuesto, super parte dese equipo, claro. Por eso é importantes, evidentemente, os teus fundamentos. Primeiro, vos que sigades participando do equipo, e segundo, novo equipo que entenda de onde xurde as cosas, que non veñen da nada. Sí, claro. Eso eu creo que calquera xogador de rugby que sufre un pouquiño entrenando xa sabe que non creo que sexamos tan orgullosos como para decir esto sempre vai a ser así de bonito e vai a ser, non, o sea, eu creo que os xogadores de rugby non somos orgullosos para eso e sí que nos damos conta da historia, ¿no? Que ten o equipo para chegar hasta aí, creo. E senón, pues, xa nos ven de vez en cuando e xa lles recordamos e lles tiramos das orellas. Falabas do resto de equipos, este ano igual non foi moita proba porque houve un grandísimo problema, todos sabemos coas licencias, foi moi difícil sacar equipos, parece que máis incluso femeninos, pero como ves o nivel do rugby galego ahora mesmo, o nivel sobre todo da Liga Galega, das rapazas que practican rugby en Galicia, como ves o panorama do rugby nas mulleres? Pois a verdad que deme moita pena este problema do seguro, porque sei que iban a salir 2 ou 3 equipos máis que ao final non saliron, eso era, pois, a verdade que sería pues, a bomba, ¿no? Ter en moitos clubes ter a categoría femenina é moi importante, porque a nivel social tamén axuda ao club, creo, ter equipo femenino. E despois, con respecto ao nivel, pues eso, se puderan competir máis, sería perfecto. Creo que hai poca competición a nivel femenino en Galicia, é unha das razóns pola que nós tardamos tantos anos en chegar onde chegamos, porque nós xogábamos 6 partidos de liga e despois ibas a partir de a cara contra pedazo de equipos que levaban xogando un mínimo de 15 partidos. Entonces, claro, as diferencias son abismales. A experiencia que tes, tardamos en conseguir unha experiencia como Deus manda, pues, xente que o mellor tiña 5 anos de experiencia, 5 tempadas. En cambio, hai xogadoras de outras autonomías que nun ano xa teñen a experiencia que nos tardamos 3 anos. Nos, refiro a nivel regional. Entón, ese é un hándicap que temos as xogadoras de Galicia, e creo que habría que solucionarlo cunha mellor liga ou máis numerosa, que creo que o nivel das chicas debería evolucionar, debería ser axudado, creo que pola Federación, facendo que a competición fora máis, ou polo menos hai poucos equipos, pois a máis voltas, ou facendo, bueno, pois o que sexa, facendo unha competición a nivel asturiano ou axudando con algún equipo de León, igual que eles viñeron, as de León viñeron aquí cando non tiñan eles suficiente xente, pois nós o mellor facer que o Ponferrada ou, bueno, non sei, os limítrofes, pois que entraran na liga. Entonces, creo que se está deixando un pouco, vendo que non temos tanta competición, que se está deixando un pouco bueno, este ano vai de, bueno, xa veremos o próximo ano, non? Aquí, cada tempada que se perde, estás perdendo xogadoras de rugby, estás perdendo nivel, estás perdendo moita evolución. Eso que me dá moita pena. E sobre todo que protexer e potenciar o que temos, porque que o que tedes. Desgraciadamente non podes falar de categorías de base en rugby femenino, hai que me discute que sí, que rapazas xogan con rapaces, pero sabemos que son equipos masculinos con algunha rapaza. É dicir, un rapaz vai ter equipo seguro, se non sitio en outro. Unha rapaza, se ten 14 anos, ten o máis complicado. O mellor está só con 2 ou 3. E non temos tantas como para facer unha categoría sub-18, solo femenina, que é o que fan noutras autonomías. Sí que hai un sub-18, unha liga sub-18 femenino, en cambio aquí non temos suficientes. Entonces, claro, teñen que estar hai un par de anos no limbo hasta que poden xogar en senior e non xogan, bueno, un pouco desastre eso. Ese paso creo que se perden unhas cuantas xogadoras
vexo pola parte do meu club, por exemplo, e se perden, bueno, fijo, nesa categoría, están repite Valdemoro e ao final acaban sen xogar e marchan, claro. Sí, porque desas concentraciones que hai polo menos unha porcentaxe un 30% de nena en algúns equipos, iso non se plasma logo en su 18, que pode haber unha, dúas nenas por clube, é moi difícil aguantar ata aí, pero tamén é certo que hai 15 anos e se quera había nenas xogando su 18, polo menos as rapazas veñen formadas agora e chegan as rapazas máis formadas arriba, non? Tamén hai que ser un pouco Sí, sí, é verdad, as que chegan está moi ben, pero que é un porcentaje moi baixo. Ao final, o que queríamos, que era que se formaran como os nenos desde pequenos, pois non está sendo tan efectivo como nos queríamos que podía chegar a ser, porque eso, chega un porcentaje das novatas do ano, mellor son un 10% de 19 anos, que xogaran antes, pero unha estadística moi baixa. Despois o resto sigue sendo xente universitaria que ten que aprender de cero e mellor cando ten 25 anos xa marcha. Entón estás enseñando a xente que en 4 ou 5 anos acaba a carreira e adiós. Ti que xa te rexaxes hora de xogar, cumpres a tua palabra de seguir igual vencellado a rugby, actualmente como adestradora sempre o fuches, porque botabas o man tamén na base, en formación, deches cursos, etc. De todos os xeitos, está máis limitado o campo para as mulleres. Un rapaz pode xogar dende moi pequeno ata que cando acaba, pois xogamos en veteráns. Agora vos toca vos pesar equipos de veteráns femeninos ou non? Bueno, non o pensastes? Lo dudo mucho. Sí, non o pensastes? No, desde logo que hai... Tocas un pouco a fibra, porque eu non creo moito nos partidos de veteráns, non. Porque creo que se deixas de xogar, xa nos costa bastante deixar de xogar, e se volves a xogar, bueno, hai dos vertientes. Uno, volves outra vez, ou te lesionas. O sea, creo que a xente, o sea, xogamos... Nos creemos que se xogamos un partido de veteranos, porque xa xoguei un cocrat e non volvo a xogar máis. Por qué? Porque a xente cree que ten as mesmas capacidades que tiña antes. Físicas, sobre todo, mentales, por suposto que as temos. Sempre seremos xogadores de rugby por eso, pero físicas non temos as mesmas. E non temos a mesma forza que tiñamos antes para aguantar o que creemos que podemos facer, entonces eso, por eso os partidos de veteranos para mí non me convencen moito. Pois acabas de fazer un favor, por coa voz como teño, pois vou aproveitar, gravar a túa e a vez que pregunte vou poñer a tua resposta porque coincidimos plenamente, verdad? Sí. Acabas de falar case, bueno, pues case por min, por iso me sigo aferrando, acabo ordendo de arrastrar polos campos. Imos agora con un pequeno clip que nos fala de outra parte do rugby, da arbitraxe, e inmediatamente despois seguimos con Helen porque tengo máis temas que falar con ela, unha rapaza que actualmente é adestradora, que estivo, sabedes, botando a man na retransmisión do Galicia-Cataluña, e son temas que abordaremos nun seguinte bloque. O árbitro é outro deportista que dirixe os partidos que nós disputamos. Pode non ver un avance ou traucarse nunha vantaxe, pero nunca terá a culpa de que botemos o balón cara adiante, que fagamos un mal pase ou que nos caia nun contacto. Nunca poderemos gañar ou perder por un árbitro, pero sí sería unha perda irreparable non poder contar con él, porque non poderíamos facer aquelo para o que saltamos a un campo, xogar. Un árbitro é autoridade no campo, e autoridade implica respecto. Ese mesmo respecto que na nosa vida temos polo mestre nun colexo, pola policía na rúa ou polos pais no noso fogar. É o que debemos a quen está a compartir connosco a mesma circunstancia dun partido xogado a alto ritmo e coas emocións a flor de pel. No noso deporte, a humildade debe ser abondo para esterar calquera asomo de excusa. Só así poderemos manter a esencia dunha modalidade na que os árbitros visten a nosa mesma camisola, unha camisola de rugby. E cando falamos de camisolas de rugby, a cor é o de menos. Unha cor non pode diferenciar a esencia común, o amor por este deporte, que só permanecerá diferente mentres nós o fagamos diferente. Retomamos a interesante conversa que estamos a manter con Helen para falar precisamente desa evolución. E a mí me parece, sobre todo, salientable, exemplar, se fuches pioneira sendo a primeira aquí a selección, a mí me parece, de verdade, un exemplo que fixeras o que nin outros deportes se consigue. Unha muller dirixindo a homes, por fin, cando debe ser moi incómodo, sendo muller, saber que só te van dirixir homes. Que non digo que non este ben, pero tienes que ter a opción de muller ou home, que enche toque. Pero prácticamente sempre os te dirixiron e ahora te dirixes a homes, non rapaces non homes, porque estás no equipo senior. Sí,
A verdad que eu non penso se son mulleres ou homes. Eu creo que entrenaría igual a un equipo femenino que masculino e creo que, bueno, o exemplo que teño en Galicia, que non sei se son a primeira entrenadora que entrena chicos, pero a verdade que a experiencia por parte deles, bueno, terías que preguntarlles a eles, pero eu o que vexo é que non se sinten mal porque eu sexa chica. Se poden sentir mal porque lles mando correr máis, menos, o que sea, pero non porque sea chica. Eu para nada me planteo, pues, aí, son chicos. Non me planteo nada de eso. Pero é importante que algo que tan evidente quede plasmado na naturalidade de facelo, porque se ninguén o fai, nunca se faría. Subimos como natural que un home estea entrenando a mulleres, incluso nos estrana case que unha muller entrena a mulleres, e por fin, unha muller entrena a un home, vimos que absolutamente natural, como nos estamos topando toda a fin de semana co Crat B. Sí, perfecto. Eu non sei se, xa te digo, a nivel xogadores eu non encontro ningún detalle negativo. A nivel entrenadores, cando saúdo e falamos e tal, pois perfectamente, sabes? Eu creo que o que diste que é supernatural e bueno, pues hai que tratarlo como eso para, bueno, que todas vexamos que tamén nos temos oportunidade de transmitir coñecementos. Non sei se cando se fixo o reparto do cadro técnico era o que querías ou foi o que che tocou, pero estou seguro que se pode lexir por aí andarían os tiros, porque a ti che gusta traballar en formación, estar falando da categoría previa a subir o equipo de División do Norbe, é dicir, rapaces que hai que formar, é moita responsabilidade. Sí, foi unha aposta. Empecé co sub-18 ano pasado con idea de ver, a ver que tal. A verdad que o ano pasado foi un pouco proba, porque foi cando me retirei e tal, foi moi satisfactorio ver que esponjas son. A sub-18 é unha categoría super importante. Plantexámonos no verano se seguirnos en sub-18 ou bueno, nos víamos que había un problema aí do paso a senior. Creo que existe, creo que é un error que a categoría sub-21 non exista. Creo que é un error porque se está vendo a nivel resultados os problemas que hai, porque es que o corpo non anda pa máis, es que as diferencias entre rapaces de 19 anos, como nos pasa a nos a Vigo, por exemplo, Santiago non sei se anda por aí polo estilo, xente de 30 anos, non vou decir máis, pois os corpos son diferentes. Entonces, bueno, o noso planteamiento era eso, facer un poquinho de enlace, porque había moitos rapaces, hai, supoño, en outros clubes igual, que deixaban directamente, se pasaban de eso 18, empezaban a entrenar un par de días con senior, porque entrenaban todos xuntos os senior, o A o B, e adiós, desaparecían porque aquelo escapábaselles, non era o nivel que podían dar. Entonces, con esto, pues, era o, bueno, é o plantexamento que polo que collemos o B, ¿no? Para facer esa evolución hacia senior. Sabemos que non vai ser dun ano, pero bueno, que xa repescamos algún xogador, os que pasaron de 12 a 8 están cómodos, bueno, polo menos non se desaniman, sabes? Están aí facendo piña, que é o que teñen que facer, evolucionando coa súa edade biolóxica tamén, non forzalos a xogar en senior se o corpo non lles dá. Cadra tamén que é unha evolución lóxica, pero que apostaste o mesmo ano tanto vos como a Vigo. Vigo está sufrindo un pouco máis para xuntar xogadores ou para afrontar os partidos, pero estábamos afeitos a un Crat B e a un Vigo B, contaba con moita xente que o que te dicías, se retira, xoga, non xoga, pero era pan para hoxe, fai para mañá, supoño. Sí, por eso eu creo que o planteamento do club é bastante valiente de facer isto, porque intentas máis que evolucionen os xogadores de abaixo máis que reforzar o A, sabes? Porque a veces se tes o mellor os veteranos que pode algún xogar co B e despois de vez en cuando saltar o A, pois o mellor favoreces o A, ¿no? Pero neste caso estamos apostando no club por isto, pola formación, e creo que vai ser unha boa decisión. Como ti ben dixaches, é cuestión de tempo, pero sabíades que había que pagar unha peaxe, sí. Estáse pagando ben, os rapaces están contentos, está sendo moi dura a liga porque se enfrontan a primeiros equipos de outros clubes. Sí, está sendo dura, non o vamos a negar, temos aí un par de xogadores lesionados e tal, pero bueno, eso tamén podía pasar na súa categoría, eso non ten nada que ver, pero o que sí
eles mesmos cada partido ven a evolución, entonces xa está, nos con eso xa está, xa vemos que planteamos ese objetivo sempre, que facemos un pouco todos os entrenadores, non? Ven que aparte de divertirse, que consiguen técnicamente cosas ou tácticamente, entonces anímanse bastante. Eu creo que está ben, non sei, creo. Pois non nos queda falar dese Galicia-Cataluña que che tocou ver o que che faltaba agora dende o monitor, supoño, do monitor, dende comentarista. Parabéns tamén por ese traballo que fixeches. Pero como veches ese partido, como veches esa semifinal con Cataluña? Todos sabíamos que ia ser moi difícil, pero non esperaba un resultado tan abultado, ainda sabendo que nos afectaba máis a nosas baixas que a elas. Sí, bueno, a ver, con respecto aos outros anos, este ano notamos tamén a falta de todas as veteranas que deixaron alguna ano pasado, hai 2 anos, e as do Seven que non poden estar aí, eso notase moito. En 3 cuartos, por exemplo, notouse bastante a falta das do Seven. A nivel delantera, creo que a verdade que defenderon como campeonas, foi unha pasada todo o esforzo que fixeron, pero creo que necesitan moitos máis entrenamientos xuntas. Non era como que cada unha se partía a cara pola súa conta, non se veía un equipo como se podía ver en Cataluña. En Cataluña teñen mamado todos, teñen un estilo de xogo xa que non é de, é casi como se fora nun club. En cambio, a selección gallega, para nada, está unida de defender como sea, que non pasen, sabes? E aínda así, aguantaron toda a primeira parte bastante ben, e na segunda parte se lles caeu todo por arriba porque, o esforzo foi grandísimo, claro. Eso, eu creo que o que necesitan son máis entrenamientos. Entonces, ahora que acaba en diciembre, acaba esa competición casi, eu faría máis concentraciones, aínda que non se vexa como objetivo unha competición como foi agora, que foron 2 concentraciones super rápido porque había un partido, senón cada vez ir xuntándose, máis asiduamente, para que se coñezan, xoguen xuntas e teñan un estilo tamén de xogo que lle falta a Galicia. Eu estou evidentemente de acordo coa túa lectura global do partido. De feito, vin a través da vosa retransmisión, que non puiden estar ali, eu vin posteriormente, pero sí é certo que o mellor se falamos dunha análise técnica hai que dar só coa primeira parte, que foi cando xogou de poder a poder, e aí sí que foron superiores, pero di máis o resultado da primeira parte, sen sair no último minuto, ese xogo máis, polo menos equilibrado na posición, non tanto nas chegadas, di máis do que foi o partido que eses últimos 15-20 minutos que marcaron a diferencia. Sí, a primeira parte a verdad que foi de gran nivel polos dos equipos, e nada máis foron os ensaios da Cataluña viñeron por unha recuperación en terceira cortina dunha patada e ensayaron pola ala, vamos a 2 errores así puntuales, pero foi brutal. O ataque noso, o ataque de Galicia tamén foi moi bo, e as paradas, a defensa foi increíble. Sí, a defensa eu, escoitachedes que, noraboa porque por todo que sufriron, e desde logo, ainda que a segunda parte fora tamén que un pouco arrase de Cataluña, en ningún momento baixaron os brazos elas. Eso para min é o que máis me fai orgullosa da selección gallega, non? Saber que tes que loitar e ainda que vayas perdendo, tirar para diante. Creo que por eso tamén nos respetan bastante fora de Galicia, porque saben que loitamos e que non nos rendimos. E que te dis que se foi xente importante, por tanto haberá que formar nova xente importante. Iso é cuestión de tempo e houve moitas caras novas, ou moita rapaza que no futuro ten que estar aí. Sí, claro, por eso te digo que fai falta máis unión e máis concentraciones para isto, porque casi un tercio da selección era nova. E iso é moita xente. Claro, por eso te digo que foi espectacular a primeira parte o que conseguiron, porque de casi eso, de estar entre elas 6 horas, o que conseguiron, ¿no? Para mí xa me parece bastante. Non creo que de feito estiveron aí dando patadas, devolvendo e tal, creo que hasta houve opciones de ataque, non? Na primeira parte, casi era impensable para non coñecerse tanto, foi un pouco heroica, eu creo, o intento de Galicia, non? Además, diante da Cataluña que se viña con todo, que leva 2 anos seguidos gañando o título, que quere gañalo e que vai ter a revancha de novo diante de Madrid, de feito. É dicir, 2-3 eu creo que é o peor rival que podía tocar. Sería máis equilibrio de Valencia, esperamos, que nos toca a semana que ven, e incluso Madrid creo que sería máis equilibrio de Cataluña, ou non? Sí, Madrid tamén abusa demasiado, por exemplo, da delantera. Entonces aí o mellor sufríamos máis. Cataluña o que ten é un xogo, a verdad que
na primeira parte tuvimos sorte porque xogaron casi todo no medio, xa o comentaba eu tamén, que se abriran fora, ao mellor tiñamos máis problemas, como foi na segunda parte. Na segunda parte abriron e xa non dimos feito, porque non conseguíamos ocupar todo o campo, era imposible. Porque, en cambio, o Madrid pues, se centra moito en delantera. O sea, creo que non é tan completo como Cataluña. Eu creo que Cataluña gaña fijo o campeonato. Entón, o malo, eso, como sempre, para nos que nos podía ser toca. máis que Madrid porque sabes o que xoga, porque aí o mellor, Eso. pois o que te dicías, por empuxe podes aguantar mellor que por xogo. Ao final, se chegan con superioridade, non ten nada que fazer. Tiñamos máis opcións con Madrid, pero bueno, eso, o tocar aí, pues nos tocou contra as campeonas, eu creo que van a ser campeonas. Bueno, mala sorte, e a ver agora en Valencia se mostramos aí un poquinho de orgullo outra vez. Aparte de mostrar orgullo, non sei que opinas ti, pero eu penso que se pode conseguir este terceiro posto ante Valencia. Eu penso que está aí polo bo campeonato que fixo no pasado na Coruña, sin ir máis lonxe, pero hoxe en día podría haber incluso outra selección no sitio de Valencia, e por pouco ben que saia as cousas, creo que temos que ser optimistas para Valladolid, ou non? Sí, eu creo que sí, non sei, a verdad que de Valencia non sei como está este ano, é un equipo tamén que está bastante en formación, sí que está entrenando bastante. Entonces, o mellor nos encontramos un equipo bastante conxuntado, que é o problema que podemos ter. Se non é por eso, eu creo que por empuxe sí que podemos con elas. O sea, por de delantera fijo e de tres cuartos, a ver, non estou moi segura. De feito, o resultado foi moi semellante, tamén no caso de 45, creo que foi de Madrid, non? Sí, por eso. Pois tocaba falar de rugby, nos tocaba falar de rugby femenino, nos tocaba falar desa selección e nos tocou falar con Helen. Foi evidentemente un placer, unha oportunidade única, insisto, de ter alguén deste nivel de currículum e alguén deste nivel persoal tamén, como unha vez máis demostraba. Grazas. E a partir de agora xa sabes, o micro cando queres e para o que queres, bueno, que xa estás co tranganillo. Vale, muchas gracias a todos e enhorabuena polo programa. Grazas a ti, Helen. Un luxo, como decíamos contar con ela. Nos imos cunha última entrega na que analizamos a xornada que deu de sí e analizaremos a vindeira. Hoxe, ademais, con dobre convidado. Imos ir abrindo esta presenza de colaboradores para tentar de facelo mensualmente e ao final acabar cunha tertulia segundo vayamos cubrindo programas. Eses son algúns dos obxectivos que esperamos nos axuda a sacar adiante, porque ao final o programa é para vos, para a xente do rugby. Falar da selección galega femenina, falar da selección galega de comentaristas, porque teño a Kibe, que xa era habitual, e hoxe debuta un que sempre estivo aquí e nunca o vistes, prácticamente como a Deus, por tanto, falamos de Rockabilly. Vamos quedar tamén con nome polo que todos o coñecen. Roca, benvido, grazas por estar no micro, sempre estabas aí. E me pareceu oportuno, ti coñeces o rugby galego, séguelo, fuches adestrador, árbitro, xogador, o que che votaron, e que podamos ter algún punto de vista máis do que foi a xornada. A mí me parece estupendo. Pois imos comezar pola primeira categoría e imos comezar polo partido que foi sorpresa ao final. Ese resultado xa o coñecedes, non estivestes ocasión de ver algo, eu estaba ali algo ben, o Mariantes Ferrol, esa victoria de Mariantes por un puntillo, 23-22, ademais con bonus ofensivo para Mariantes, que fixo os 4 ensaios. Sorpresa para vos. Xa dixen a semana pasada que ese partido... Saca peito ahora hasta que chegas o partido Muralla, que tamén dixeches algo. Sí, tamén. Pero oye, te saca peito, dime. En fin, pues yo ya digo, Muralla me tiene muy contento esta temporada, pero bueno, ahora hablabas del partido Mariantes-Ferrol, que yo ya dije que Ferrol iba a tener muchas dificultades con Mariantes y a mí no me sorprende. Fue muy apretado de todas maneras, bueno, tampoco fue un partido así que le pasara por encima. Pero bueno, a mí no. Un poco te sorprende. ¿Farías unha quiniela apostando por...? Yo, por Mariantes Ferrol, siempre. ¿Sí? Sí, para esta jornada sí. A veteranía sempre un grado por parte de Mariantes.
Ferrol anda como anda. Certas cousas non che garantizan ter un bo equipo. Podes ter moi boa xente, pero non tens por que ter un bo equipo. Ese probablemente sexa o problema que ten Ferrol. Si Rockabilly me dá la razón, tengo que tenerla seguro. Partido que fai que se distancie Ourense que non tivo ningún tipo de problema diante de Muralla, unha victoria que había moito que eu penso que nos daba nunha primeira división, con ese 93-0 diante de Muralla. Aí non é sorpresa. Sí, a mí sorprendeume. Eu non esperaba, é dicir, xa dixen a semana pasada que non contaba con a victoria de Muralla, ni moito menos, pero tampouco esperaba esta desfeita. O sea, é un... Non sei como se pode definir un partido no que hai máis puntos que minutos en xogo. Vale, aí non funcionou nada. Teríamos moito que matizar. Hai que ter en conta que Muralla, igual que o ano pasado, está tendo problemas de xente, está tendo problemas de lesións neste comezo de temporada. Voltase a trocar o sistema de xogo, hai que adaptarse. O ano pasado moita xente xos daba por mortos e ao final, entre os aires da ría, unhas cousas, outras, acabou chegando a final e poñendo en graves problemas a Ourense. Probablemente os mesmos problemas que vai a ter Ourense este ano con Muralla na segunda volta. En canto acaban de coller a forma, toda a xente, o traballo, haxe de notar bastante ben. Ahora, a falta dun tercio probablemente do 15 titular é importante. Eu sigo tendo, todavía non sei se teño confianza ou fe nas posibilidades do Muralla para a segunda volta. A ver se os veixo contra inglés esta semana e xa che comento se é feo e confianza. Pero bueno, tampouco vai a quedar así a clasificación do Muralla. Me parece que ten equipo para mellores resultados. Sin embargo, Ourense leva 4 partidos, 4 victorias, 3 bonus ofensivos diante de rivais directos. Está moi por riba dos demais Ourense ou non? Sí. Penso que ahora mismo sí. Sí? Sí, penso que ahora mismo Pero sí. manterá esa liña? Sí, eu penso que sí. Salvo hecatombe, Ou algún partido puntual. eu penso que sí, que non Pero vai ter normal é que problemas. manteña. Penso que non vai ter problemas. Home, tive ocasión tamén de ver algo deste partido tamén vos digo a cousa. Abraham se foi nada máis empezar o partido, que é un xogador para min emblemático neste equipo. E xogaronse a Abraham, pero por exemplo un Rucho que ano pasado estaba en División de Honor, se botou o equipo ás espaldas, e este equipo ten moito fondo de armario, Ourense. Ten fondo de armario, está traballado, míster que teñen algo moi importante dentro do funcionamento de Ourense, e a xente que trouxo de fora notase. Notase porque xa non é só que faga no partido, sino o nivel que che fai subir ao longo dos adestramentos de toda a semana. Se a xente aproveita, notase moitísimo. E nos queda Iglesias Coretti, sabedes que a victoria foi mínima, bonus defensivo para Lalín, 10-7, que dicimos? Bueno, eu xa dixen no seu día que a diferenza entre Ferrol e ingleses non me parecía moi asustada po xogo que tiña os ingleses. Penso que ingleses vai facer unha boa tempada. E Coretti, bueno, Lalín sempre foi un equipo correoso e difícil e complicado de xogar, porque, bueno, teñen un xogo moi compacto, un xogo moi duro e ás veces é difícil conseguir esa victoria. Pero... A ver, a expresión típica de Galicia é que Lalín é Lalín. Exactamente. Nin máis nin menos. Teñen os seus inconvenientes, as súas ventaxas no xogo, traballan moi ben a dianteira, teñan o que teñan, saquen o que saquen. É un equipo que non o deixas fora do partido nunca. Si é certo todos os xetos, co mellor esperábamos unha distancia non tan xustiña, só 3 puntos, estivo aí o partido. Eu penso que todos os partidos que vai xogar Lalín van a estar moi asustados. Feixa que Ourense é o único partido, non partido difícil, pero bueno, si o menos destacado para eles foi precisamente o de Lalín. Lalín é moi complicado de xogar. Se vas cas mesma planteamento de xogo que eles, Probablemente perdas. é difícil, vale? E se vas con outro planteamento de xogo non te van deixar con facilidade facer as cousas. A min, nese aspecto, Lalín sempre eu seguro. Sí, o sea, levan 25 anos xogando mesmo e notas. Se debe estar de acordo sempre, se credes que fala un e punto, porque agora imos falar, non me digades tamén que estades de acordo, que pensabades... No tema do Muralla non estábamos de acordo. Vale, dime que pensabades que a clasificación con só 4 xornadas iba a ter 8 puntos de vantaxe Ourense, que prácticamente fixo pleno. Ourense 19, Ferrol moi axiña, non descolgado, pero 8 puntos, 11, Ingleses só 8, sexa que estamos a falar de que son poucos puntos, e aínda así estaría en playoff a 3 do segundo. Estaría tamén Pontevedra en playoff con 8, malia ter descansado, e se nos quedan fora agora mesmo Coretti, o Mareantes e o Muralla con 6, 6 e 2. Esperabades unha clasificación así a estas alturas? Non, a verdade é que non, pero tamén é verdade que unha liga tan corta que xa o dixen a semana pasada,
enganchas 2 ou 3 partidos malos notase moito na clasificación. Se fora unha liga con máis equipos sería máis sorprendente, por así decir. Eu a diferenza de Ourense sí que esperaba. Claramente, o sea, un plantel, o que dixemos, ten xente repesca de división de honra, xente que tiña, ainda xogando en Galicia, tiña nivel para xogar máis arriba. Os estranxeiros a nosa liga son de primeirísimo nivel, e o volto a dicir, o adestrador notase moitísimo, como no seu día notouse en Vigo. O sea, gran parte do que fixo Vigo, fixo Monreal. Evidentemente en Ourense tamén vais a notar, traballo. E, polo tanto, o normal é eso, eu esperaba. Pois imos coa segunda, non se xogou o Zalaeta Santiago, por tanto temos tan só 2 partidos. Kelte Universidade de Vigo, outra vitoria con bonus, sobradísimos, 101-3, lle metía Kelte a Vigo. Outro destes partidos, pois que hai un equipo que xoga e outro que non, porque senón non te explicas que haxa máis puntos que minutos. Non funcionou nada nun dos equipos. Para mí, non pode funcionar nada cando faz así. Para min, evidentemente, un non funcionou e outro é un gran erro. Se ti lle metes 100 puntos un equipo, equivocaxeste completamente. É o día en que tes que traballar ca xente menos asidua, é o día en que tes que traballar con chavales os tes, o que non podes facer é intentar meter 100 puntos por partido. Eso non é bo. Non é bo porque non estás logrando nada. Os que os meten non aprenden, non melloran, e os que teñen que aprender cando teñan que xogar con alguén de verdad han ter un problema moi serio. Non é certo que o gran éxito deste partido é que Vigo puidera xogar despois do susto a pasada semana, porque non tiveron xente. O caso é que se te afrontas a un partido despois de non ter xente e levas 101, aí anímicamente este equipo vai estar moi tocado, non? Sí, tampouco moi bon po equipo que recibe os 100 puntos, sobre todo por iso, porque viñan de nin xontar xente para poder xogar o partido anterior, que iso é unha cousa que mete bastante ben. Todos coñecemos aquí no rugby galego experiencias dese estilo de chegar 13 aos campos, chegar 14 e cada semana ser un menos, porque ao final, pois eso, chegas ao campo e non apañas máis que bofetadas. Tens que multiplicarte para non poder facer nada. E o problema de Vigo, dende o meu modesto punto de vista, é moi grave. Porque o problema non é que a xornada pasada non xuntaran xente pro B, é que o AC rematou con 14. Exactamente. Sí, non é un problema do que o B anda descolgado, non é parece que é un problema de é un problema serio de estructura, de non sí. ter xente. É un problema moi grave tendo en conta o que debería de significar Vigo. Ben, en outro partido, Crat B 10, Fendetestas 48. Bueno, ahora sonríes, non sei por qué. Por que escuitarvos? Non me xoguei, así que... Sonríes, non sei por qué. Pero, por certo, eso que non xogas é porque está lesionado ou porque está sancionado? Non me convocaron. Non te convocaron, sí. Nos permitimos ter máis xente da que dicía a semana pasada, pero bueno, eso non xo vou decir. Sí, ademais, esta semana recalcaronme moito, non sei quen de un bello amigo. Sí, un bello amigo, sí, chamemos de amigo. Recalcaronme moito que hubo que unha decisión moi grave, que foi moi triste, que foi deixar xente fora da acta porque nunca había xente suficiente. Non había sitios na acta suficiente. A falta de costume é complicado facer eso. Eso non lle pasaba a todas as tempadas. Nin moito menos. Eu entendo ademais que Fendetestas presuma de eso, pois eso, despois de tantos anos así de veteráns. Ser o equipo de veteráns de Galicia por excelencia, pois ahora poder ter o luxo de ter moitos rapaces jóvenes, ter rapaz precisamente me decía por moitos anos non foi o máis xoven do equipo. Por primeira vez en moito tempo non son o máis xoven en xogar no equipo. E sobrou xente, non todo o mundo pudo xogar, ainda que estaban ali para estar. Eso é boa cousa, espero que Fendetestas podades manteñer iso todo o tempo do mundo. Moitos anos destacar entra ben o traballo de Roberto, do adestrador, importante. E ainda estaba xogando ano pasado con 50 anos, o que é unha mostra do traballo habitual de Fendetestas, que non é sinxelo tampouco, No. Cuidado. Roberto Cuello son os adestradores dese equipo, pero quitando as pullas que me queras mandar, etcétera, que son moi divertidas. 10-48 resultado, partido, que opinades? Crat, eu si o vin, e fixo un partido moi serio, costou moito, na primeira parte nos fomos creo que 0-17, na segunda cando se abriu o partido eles marcaron, Fendetestas tamén chegou mellor, pero o partido estaba roto, eles quedaron de feito como eles pactadas, etcétera, pero... Penso que foi un partido bonito, foi un partido que igual sí que a diferencia de puntos ao final pois non amosa a verdadeira nivel que se xogou, sobre todo ao principio. Pero bueno, ás veces empezan a caer ensaios dun lado máis que do outro e tamén é certo que o Fendetestas aproveitou as oportunidades e Crat non poido.
ás veces canche dos seguidos, tes un tercer erro, miras para atrás e pof, 3 ensayos, xa, intentar repoñerte. Non estamos intentando quitarlle mérito á victoria do Fendetestas, sí. Ni todo o contrario. Eu aquí nos toco Fendetestas. Pero ás veces é o que pasa, chega do momento do partido, non? O normal é que nas primeiras partes se aguanten case todos os equipos, e logo en canto se abre un pouquiño máis a desesperación, falta pulmón, chegan os erros, e cos erros quen os puntos. Non ten máis historia este deporte. Pois outra vez que nos tomamos coa liga tan corta que a día de hoxe, tanto Crat como Zalaeta, como evidentemente Fendetestas e Keltia, xogaríanse playoffs, se quedarían fora Vigo con 1 punto, Santiago con 0, Santiago e Vigo partido menos, se xoga o de Vigo serían 2 menos, etcétera, pero agora mesmo hai 2 equipos que o gañaron todo con bonus. Que vos di esa clasificación? Diferenza, pero realmente non creo que haxa tanta tampouco. Hai que mirar ao final da segunda volta, porque, por exemplo, hai equipos como Crat, que non se sabe moi ben para onde van todavía. Xente xoven, mesmo repesca algún veterano, inda que teñan pensado que teñen que facer, pero bueno, algún veterano sempre os rimas, e poden cambiar cada partido. Non está claro. Logo tamén hai que ver o que pasa entre Keltia e vos, a ver como queda aí o tema, porque non é fácil. Son 2 partidos, hai un ida e volta. Ten en conta tamén que na segunda volta hai xente que o mellor gallo ve agora, pero ten que ir a casa de xente que vai estar esperando, co conto de dos dentes, non sei, se aínda hai tempo de que pasen cousas ou non. Eu penso que sí. Está o peixe tan vendido ou non? Non, eu penso que non. Na segunda non. Na primeira sí. Eu penso que o Ourense vai levar a Liga. En primeira sí. En primeira Ourense vai levar a Liga de calle. Salvo que atombe, salvo que pase, vamos. Que ceise un partido de Lugo, pouco máis. Pois imos coa Sub-18. Sub-18 na que esta fin de semana tiñamos tamén outra vitoria por riba dos 100, a de Inglés diante de Campus Ourense, Campus o que busca este ano empezar, igual os rapaces que non colleron experiencia suficiente para xogar nunha categoría xa seria como Sub-18, que ten detrás uns resultados, pero falamos dun 117-5. Aquí imos, se os parece, valorar a categoría conxunta, non partido a partido, porque eu tampouco puiden ver nada máis que un. Foi pensamento de Pontevedra Crat, un partido que me encantou po nivel de xogo dos rapaces, 37-5 gañaba Pontevedra a Crat, e o Universidade de Vigo que gañaba tamén a Lim por 32-12. Que vos parece como evoluciona esta liga de Sub-18? A mí pareceme que, bueno, xa o dixen a semana pasada, as ligas de sub-18, sub-16 son categorías de formación, que os resultados non importan tanto, aínda que sí que son importantes. Eu tampouco estou, pues, como dicía o de Pontevedra a semana pasada, que eu non poñemos os tal, bueno, igual non, pero os rapaces que xogan seguro que queren saber como quedan, a quen gañamos e como gañamos, vale. Ou non, depende de como os formes, Eu he visto os 2 casos. Non o sei, Os cativos, se alguén quere competir e se alguén fai deporte para gañar alguén. Os cativos son competitivos como a todos. Eu vexo na escola do rugby que os rapaces de 8 ou 9 anos acaban o partido e preguntan como quedamos. É igual. Pero o seguinte partido pregunta como quedamos. Acaban facendo o que os dio o estrador e cando acaba aprendendo que é igual, eu creo que les pensarán que é igual. Pero bueno, son opinións. Pode ser, non digo que non. Unha cousa que non lles importe tanto, que non sexa importante, pero que lles dé igual pode levar a unha perda de competitividade. E ao final, se a ti que establezas a competitividade, ao final vou discutirlo con vos. Se estableces a competitividade a número de placaxes, unas entradas limpando un rack ou depende, as leis que hai, non? Placas mellor gañas. Non? Sí. En resultados igualados non sei. Bueno, normal é que sí, pero normal é que sí, pero bueno, non deixa ser un deporte, Se placas máis, limpas mellor. Tampouco dixo que o tío fora a facer máis do que facías antes o mellor. Depende onde este o. Sí, é verdad que si enfocas nese punto de vista de oye, vamos a placar mellor que o partido anterior, vamos a facer tal. Claro. Igual realmente, pois eso, non é que gañes o partido, pero si ti melloraches anterior. Pois son categorías de formación. O rapaz queda contento, o importante é formarse. Exactamente. Pero o rapaz é moito máis contento se gaña o partido. O rugby é estupendo cando perdes, e cando gañas é hostia. Eu fui xuvenil, soy de xuvenil. Querían formarme, hai que aprender a pasar, hai que aprender a facer as cousas, pero que quería chegar ao sábado a gañar o partido. E como eu, os 14 que estaban comigo, os 15 que estaban en fronte. E o que digo, ao contrario, minte. O sea, ti como adestrador podes pretender que non lles importe, pero eles queren gañar. Pero me estás falando de xuvenis. Senón non estarían aí. Nas túas pretéritas épocas, como as miñas, éramos xuvenis a todos 19 anos, xa eres un home xa é diferente. Sí, pero empecé con 16 e xa era xuvenil tamén. Tamén era outra mentalidade, creo. Pero bueno. Sí. Penso que sí que era outra mentalidade. Pero se os acostumas a perder, non vou dicir que pero non falan de acostumarse a perder, Non falan de acostumarse a perder. Non falan de acostumarse a perder. Non falan de acostumarse a perder.
E de enfocalo a mellorar no teu xogo máis que a gañar o contrario. Evidentemente, o importante é a mellora e coller as formas. Pero eu non coñezo ninguén que non quera ganar o partido. Eu tampouco. Inclusive veteranos. Eu tampouco. Tampouco dixen que non se quixera gañar, outra cousa é orde de prioridades, pero vamos a deixar ese debate porque non era o do xogo ni da categoría. E xo tivemos a semana pasada de feito con Alberto aquí, e que nos aportou un punto de vista de un home que traballa con eso, por tanto, me parece perfectamente válido. É que é un gusto ilo falar. Sí. Sub-14 temos a Vigo dominando a competición, a pasada semana gañaba ben a Crat, outro dos equipos a priori fortes, esta semana gañaba a Ferrol con 97-0, mentres que no Pontevedra Crat estivo igualado o partido todo o último momento, bonus para os dous, 26-29. Bueno, aí Ferrol pois é outro equipo que está empezando a traballar cas categorías inferiores. E bueno, eu entendo que teñen que buscar xutar rapaces e irlles ensinando a xogar. Pois os resultados son lóxicos cando xogas pois contra equipos que teñen unha estrutura e teñen unha bagaxe detrás. Claro. De todos xeitos, aí tamén está un punto por riba hoxe mesmo Ferrol, que pode ter rapaces da escola que non Ourense que acaba de empezar, tamén ten sub-14 e non tiña escola previa. Evidentemente, notase, por exemplo, este fin de semana, antes do partido das rapazas houve concentración de cativos, ves o traballo que ten Vila García, ves o traballo que ten Pontevedra, ves o traballo de Crat, de Vigo, que non é que estén traballando ni máis ni menos que outros clubes, non? Pero o resultado é maior, por exemplo, o sea, Muralla ten cativos, pero ten menos, igual co mesmo traballo, pero bueno, máis sorte o que sexa. Evidentemente, se tites 15 cativos xogando desde os 3 anos, 4, como xa había ali, cando chegan a sub-14 van ter un nivel de xogo que a xente que empeza con 14 non ten. Daí veñen eses resultados. O importante é que non se desanimen os cativos, e que tiren pa diante con ganas de devolvela na volta. Pois queda a fin de semana, houve o dito esa concentración de escolas, importante con moi bo ambiente, moi boa organización creo, moitos nenos. Creo que realmente o grande éxito esta fin de semana do Rugby galego, non? Esa concentración de nenos, unha vez máis. Eu sempre penso que as concentracións das escolas son un éxito estupendo, vale? Cada vez que se fai nun sitio distinto, o clube que organiza sempre intenta dar un paso máis na organización e facelo pouco mellor que o anterior. Eu penso que neso tamén hai competencia neso e penso que tamén é boa. Penso que tamén é moi boa. Vale? É certo que o nivel das escolas pode ser distinto, non no xogo, máis que sobre todo na cantidade de rapaces que tes para xogar, vale? Que tes para adestrar. No Muralla son poucos rapaces e o adestrador da escola, Alberto, fai un traballo estupendo, pero limitado polo número de rapaces. Limitado polo número de cativos. E que non hai outra cousa. Outras escolas pois teñen esa posibilidade de ter moitos rapaces e, claro, ao final, pois quizáis destacan un pouco máis a súa labor, pero bueno, todo é cousa de tempo e de ir traballando pouco a pouco e non rendirse, porque as escolas son o futuro dos clubes. Son o futuro, non hai outra. Logo tamén houve outra aberración antes do partido das rapazas, que foi que xogaron os veteranos. Ai non, que vos sodes veteranos, xogas en veteranos, será a opinión de Gen. Eu non xogo veterano, Cal é a vosa idea dos veteranos? Tos coincides máis con Helen, sí? Vamos a ver, a miña idea de veteráns. Eu coido que as concentracións de veteranos están moi ben, vale? Eu penso que son un gran invento para as cidades onde se organizan concentracións. Hostalería. Se está ben feita, se está ben organizada, vale, porque cando un fulano de 50 anos decide irse a tal sitio a xogar cos colegas, pois non é como cando ibas con 20 aí a xogar o Seven das Pontes ca tenda de campaña e a barra do Fete, vale, que estaba moi ben, que pasaba moi ben. Vale, pero ahora xuntaste con fulanos de 50 anos que van ali e comen o chuletón e deixan de pasta e que queren un hotel e tal, vale. Ahora xa o nivel de xogo, estas cousas. Eu que non xogo, porque eu non xogo, paso moi ben tamén sen necesidade de xogar, Eu arrástrome máis que xogar, a día de hoxe en veteranos. Como antes. Básicamente. Pero, a ver, o problema que teño con veteranos é que a mí non me gustan as normas de veteranos. Eu xoguei poucos, xoguei 4 partidos de veteranos, 2 nas Pontes, 2 con Xabarín veteranos. Os 2 partidos que xoguei con Xabarín veteranos non se xogaron con normas de veteranos por acordos dos 2 equipos. As Pontes son moi raros. Xogáronse con normas reais, o sea, para mí é o que é. Bueno, somos veteranos, xogamos máis despacio, pero non hai por que prohibir empuxar, nin facer determinadas cousas que para mí veñen con este deporte.
Que eso encaixa ca parte que oíamos antes de a xente xoga en veteranos como se todavía tuvera pulmón para xogar con sen señas. ninguna dúbida, así acabamos. A xente rompe. Exactamente, a xente lesionase. Romper a Pa hostelería virá moi ben. Ahora para fisioterapeuta do lunes, vamos. Pero ao final romper vas a acabar rompendo igual. O sea que xa romper pasalo ben. Sí, tamén é verdade. Porque, a ver, ti estiveches nas melés. Unha melena en que te apoyas, non podes empuxar, non podes sacar o pé. Non sei, eu non xogo. Pa iso que non a fora. Directamente. E nos queda o máis serio desa xornada. Se dicía que o máis importante foi o dos pequenos, o máis serio era o partido Galicia-Cataluña. Tivestes ocasión de velo? Eu, como pasei todo o fin de semana metido na cama con fiebre, pois aproveitei que a miña muller e os pequenos escaparon da gripe a casa dos sogros para velo no portátil. A verdad foi un partido que me gustou moito ver. Na primeira parte penso que o esforzo da selección galega fíxose valer e bueno, despois na segunda parte pois xa impúxose un pouco a lógica, non? Xa falamos semana pasada de que as ausencias en Cataluña non se notaban tanto como as ausencias en Galicia e bueno, tamén hai un traballo distinto polo que se ve entre unha forma de enfocar a selección e as posibilidades da outra de xuntarse ou non xuntarse. Eu estive ali, tive a posibilidade de ver o partido e a ver, aquí hai que puntualizar X cousas. O partido estivo moi ben, a primeira parte foi tremenda por parte das nosas, pero a ver, con 2 entrenos, con 4 horas de traballo, é o mesmo facelos que non facelos. Bueno, mesmo. É o mesmo facelos que non facemos porque non podes traballar tú, non podes traballar melé. Había xente no campo que prácticamente non sabía como se chamaba do lado, porque había en 2 semanas 2 veces 2 horas. Este fin de semana xa outro partido. Non se volven xuntar nin ver ata outubro, novembro do ano que ven. O sea, estamos mandándolas ao matadoiro, directamente. Cataluña ten 6-7 equipos en primeira autonómica, 7-8 en segunda. Para facer a selección tiveron unha preselección de 78. A ver, temos tempo de sobra que a competición que hai aquí para xuntalas 4, 5, 6 veces ao ano. Tes un grupo feito, proba a xente, proba as cousas, que hai determinadas cousas que hai que facer, hai que probar, hai que automatizar. O sea, en 4 horas ti foches dianteiro, ti és dianteiro, eu fui dianteiro, ti entrenache, eu entrenei. En 4 horas non preparas un atuxo. É inviable, máis con xente que non xoga xunta no mesmo equipo. Non se pode facer. E non te podes plantar ante Cataluña con as tús a medio preparar e que as melés a medio preparar. Porque non tiveches tempo. Pero o que hai que mirar é por que non hai tempo. Que a competición que teñen en Galicia sobra tempo todo o ano. Se teñen 8 partidos en todo o ano. Por que non hai tempo para facelo? Este ano houve o problema das fichas e tal e pascual, vale. Pero ata xuño que caducaron as fichas, por que non se fixo nada antes de decembro? É que, sinceramente, a veces dá a sensación de que como saen boas porque sí, porque saen, como as setas, porque aquí somos así, e temos esa sorte, e xuntalas se veña, entre as 4 primeiras ben se manteñen. Non se trata deso, o sea, con traballo podese gañar, pero hai que querer gañar, e parece que meter traballo. Eu estou seguro que as rapazas non teñen problema en pagarlas a súa gasolina e xuntarse 4, 5, 6 veces ao ano. Non teñen problema ningún, poña mano no lume. E campos gratis hai para facelo. O único que hai que poñer é os días e os adestradores. Non hai máis, non é tan complicado. O que ten que facer a federación é facelo. Nada máis, é así de simple. Ben, no eido deportivo nos toca Valencia, que pensades? Gañamos fixo. Gañamos fixo a Valencia. Sí. Pois terceiras que hemos resultado, e tamén. Non digo que queredes, digo que pensades. Non o sei. Claro. É o mesmo partido do ano pasado, O sea, o ano pasado con diferentes xogadoras. E vin Galicia, vin Valencia, o tipo de xogo que ten Valencia. O ano pasado foi en Coruña o campeonato. Non, o ano pasado xogaron primeiro en Madrid contra Madrid e logo o terceiro e cuarto puesto contra Valencia en Valladolid. Pois acabanse a min as memorias a tan longa distancia, supoño, porque recordaba que fora en Coruña. Foi a 2 anos. Non. Entón, xa che digo, o tipo de xogo que ten Valencia é un xogo aberto, un xogo rápido, pero un xogo que pode sofrir moitísimo ca nosa dianteira, sobre todo ca nosa terceira, que as entradas de Selene en xogo aberto poden sofrer moitísimo. Eu penso que se lles gana ben. Pois eu pechar cos 2 grandes, cos 2 referencias, Crat e Vigo, xa, por tanto, se deixa a Federación Galega, organizado pola Federación Galega, falamos de competición estatal, o Crat que se atopou co algo que pouca xente contaba, pero que a competición está demostrando que sí, que la única, sobre todo na casa, va a vender carísimos os puntos. Un Crat que na primeira parte foi moi superior e non foi capaz de abrir brecha, e na segunda sufriu para empatar, 17-17.
Empataron os dous, se non recordo mal. No, Vigo perdeu. Vigo perdeu, sí. Logo estaba mal. Vigo perdeu mesmo bonus. O bonus na última xogada, sí. Emparejadores. Pues logo debín quedarme co resultado de antes do acabar o partido logo. Bueno, a categoría non é sinxela, xa non foi o ano pasado, pero penso que Crat está facendo ben as cousas e que non vai ter problemas nesta liga. Si hai equipos que son moi complicados de xogar, e sobre todo cando te desplazas, pois notase a diferenza de xogar en casa ou xogar fora. Que teñamos tantos equipos vascos no grupo complica moito as cousas. O nivel de xogadores en Euskadi é moi alto, hai moita competición, é moi fácil traer xente xusto de un poquinho máis arriba da fronteira, que teñen un nivel espectacular, levan anos traballando con xuvenis arriba, co cal mellora moitísimo. Logo están os dous Bs de Valladolid, que son complicados, xa lle pasou a Vigo, nos desplazamentos é moi complicado, e Vigo ten moito que espabilar. Porque a día de hoxe vai terceiro pola cola. Sin embargo, vayamos con Vigo, ten partidos pendentes, o caso de Crat, a semana que ven xoga o terceiro posto, Vigo ten difícil porque xoga co líder, pero Vigo, é o que te dicías, case gaña, é dicir, está a 20-22, a falta da última xogada do partido, naquele estiveron un golpe de castigo, case baixo paus, e en vez de tirar o paus, que se poñían daquela 23-22, decidiron xogar, perder o balón, Vigo caeronlle varios balóns prácticamente a 5 metros de marca. Vigo recibiu un ensaio prácticamente no último minuto que lle quitou o bonus defensivo e viñamos dun Vigo que a semana pasada con 14 e estaba xogando contra emparejadores, que non é unha broma, e eu creo que foi unha boa imaxe en que o resultado xa malo. Eu penso que sí, que foi un cambio do partido da semana pasada a poder reunir xente suficiente para xogar e dar ese... Dicir, oye, se estamos con xente, podemos facer un bon papel. Pero o problema que ten Vigo pasou en División de Honra o ano pasado. Non sei por que ou por que non, pero sempre queda xusto aí. Boa imaxe, o ano pasado facía partidos enormes nas segundas partes, chegaba a empatar, chegaba a quedarse xusto a punto, pero non chegaba. Pasoulle moito o ano pasado, espero que non lle pase este ano, por eso digo que ten que espabilar. Porque ás veces hai moitos equipos que teñen ou pretenden ter unha línea tan clara de xogo que o perden. Se vas 20-22, quedan 4 minutos, se tes un golpe a 10 metros de paus en fronte, hai que meterlo a punto. Poñerse 23-22. Día Xapón, verdad? Vale, é un exemplo perfecto. Por serio, o mellor fixo moito dano ver a tele a xente, non sei. Non, son tipos de xogos, son decisións que se toman. O xogar o pé non está de moda, eso está clarísimo, todos queremos ser o que vemos, pero o tema, vale, facían o ensayo, perdían igual, tal, vale, pero perdían 29-23, era un punto. Ás veces hai que tirar a paus e punto, sumas de 3 en 3 e de 3 en 3 gañase partidos. Eso estáse perdendo, non o digo por Vigo, digo por rugby en xeral. Pois o resultado deixados por nosos compañeros, hoxe era Kiwi, era Rockabilly, con eles acabamos. A semana que ven abrimos a quen quera vir, pois se non me deixarei máis remedio que seguir contando con eles, así que de vos depende para contar con os comentaristas. Grazas. Lamentamos que non haxa máis voluntarios logo. Non, está aberto. Para nós xa temos o que temos. Prometo que intentaremos tratar ben. Imos rematar, por tanto, e facémolo coa reflexión habitual e aproveitando que antes falaban desa non presencia miña no partido esta fin de semana, imos ir do ámbito persoal para falar do colectivo. É certo que depois de 26 anos xogando a isto, por primeira vez me quedei fora dunha convocatoria, e eu que neses 26 anos apenas teño un currículum do que presumir, por fin foi o meu grande triunfo, polo feito de que o mellor que podía pasar é iso, que houbera xente de 20 anos xogando, non tivera que facelo eu. Isto ven a colación, porque a ninguén interesa a miña historia persoal, pero sí, trasladalo ao rugby, que ese é o noso futuro, que aqueles que podemos, que temos que ser consciente de que cousas como que se fixo o Arteixo é o futuro. E que igual que vai a ver a selección absoluta, nos costa máis ver a selección absoluta femenina, parece que nos costa máis ir ver os nenos, parece que nos costa máis ir ver o sub-14, pois aí está a clave, porque se de verdade amamos este deporte, queremos este deporte, o deporte está por riba dos clubes. Eu xa dixen, creo, a primeira vez que invitaron ademais a este programa daquela como colaborador, eu dixen que para que houvese rugby, o vería igual sin fendetestas, para que houvese fendetestas ten que haber rugby. Pois o mismo, agora nos toca outros papéis, eu insisto en que todos estes traballos cos nenos hai que facelos, hai que ir aos colexios, hai que sacarlos donde sexa, hai que entrenalos, hai que cuidalos, hai que ensinarlles. E a primeira convidada hoxe foi Helen, que está devolvendo o rugby o que o rugby lle deu. Ese é un exemplo. A partir de agora, todos que fixemos rugby, por favor, sexamos conscientes que temos que devolverlo. Grazas a todos e a todas, ten unha boa noite, quedamos para venir a semana. Boa noite, boa semana e bo rugby.